Vilagarcía ponse a punto para o comezo do verán. Aproveitando a chegada da época estival, o Concello presentou a súa nova páxina web de turismo. O portal está dividido en varias partes. Despois dunha presentación da vila, na segunda parte móstrase todos os establecementos do municipio. Os nosos recursos, é dicir, tratar de cubrir as necesidades básicas que teñen os visitantes que veñen a Vilagarcía. Onde comer en Vilagarcía, onde comer en Carril, onde comer en Vilaxoán, os establecementos hoteleiros que temos na nosa cidade, onde comprar, poñer en valor o noso mercado, a nosa praza de abastos, é dicir, as necesidades básicas, onde están as farmacias, ese tipo de cousas, e todo geolocalizado, ademais. Outra das partes mostra toda a oferta cultural e paisaxística de Vilagarcía. Utilizada como unha estrategia de turismo, esta sección divídese en dous bloques, imprescindibles e experiencias. Veremos que o imprescindible que ten os visitantes verán, que o imprescindible que teñen que ver en Vilagarcía. E aquí, por suposto, en paquetes, que isto é moi interesante, cada vez utilizamos máis os usuarios, aquelas persoas que nos gusta viaxar e que buscamos, poño un exemplo recente, por exemplo, experiencias. Eu agora, se quero buscar que facer cos nenos, pois aquí tes todo o paquete completo de que o que deberías o que podes encontrar con nenos. O alcalde agarda unha ampla visita de turistas este verán. Con esta web o que se busca tamén é que os visitantes coñezan a oferta turística da vila durante todo o ano. Estamos convencidos que a Vilagarcía vai a estar chea esta temporada estival, pero ademais o obxectivo que cada vez este máis chea ao longo de todo o ano. Dende logo, oferta ao longo de todo o ano non vai a faltar. Ese é un dos obxectivos nos que seguiremos traballando nestes próximos 4 anos. Dende Rabella invitan a todos os vilagarciáns a probar a web para coñecer máis a fondo a localidade. Tamén aseguran que o portal do Concello será o seguinte en renovarse.